Ola a todos e a todas, pois nesta clase virtual imos a ver como funciona o uso da letra B e da letra V en galego, que como sabedes ten un funcionamento un pouco diferente ao do castelán. En galego, igual que en castelán, sabedes que as grafías B e V empréganse para representar o mesmo son, o que se pronuncian palabras como bambán, verbo, bimbio, por exemplo, ou vivencia. Vedes que o son é sempre o mesmo, pero nunhas palabras emprégase o B, noutras o V e noutras B e V. Entón, hai unha serie de regras que nos poden axudar á hora de saber cando temos que empregar unha letra ou outra. Cando usamos a letra B? Pois aí, como vedes, no interior de palabra, despois de M, sempre se emprega B. Por exemplo, lombo ou cambiar. Tamén se emprega B en todas as formas dos verbos rematadas en vir. Por exemplo, de escribir, e polo tanto nas formas conxugadas, escribo, escribes, recibir, recibías, prohibir, prohibías, e hai aí unhas excepcións, que son esas que vos veñen aí, que son os verbos vir, vivir e servir, ademais de todos os seus derivados. Tamén se escriben con B todas as formas dos verbos rematadas en buir, como atribuir, distribuir ou contribuir. E todas as formas dos verbos beber, caber, deber, haber, lamber, saber e sorber. Non son moitos, parece que é así un pouco enrollo a priori, pero se vos dades conta non son moitos os verbos que tedes que memorizar. Ademais, levan B as terminacións de copretérito de indicativo, que veremos cando traballemos o tema dos verbos, da primeira conxugación. Falaba, cantabas, bailábamos, todas esas terminacións en aba sempre van con B. Nas palabras que comezan por bu, bubela, bufanda, buscar, budista. Nos casos en que o son B vai seguido doutra consoante. Por exemplo, en absterse, se vedes aí, o son B vai seguido da consoante S. O mesmo pasa con súbdito. Despois do B, tedes un D. En branco, que vai un BR, ou en público, que é BL. Nas palabras cos prefixos biblio, bi, bis ou bio. Aí o tedes en palabras como biblioteca, bimotor, bioloxía. Pola propia evolución da lingua escríbense con B as palabras abelá, bolboreta, maravilla. Atención, porque esta palabra escríbese en castelán con V, maravilla, en galego sempre con B. Móvil pasa o mesmo en castelán e con V, en gallego con B. Reventar, ribeira ou Xavier. Agora, cando se emprega o V? Pois o V emprégase en interior de palabra despois de B, de D e de N. Por exemplo, obvio, advertir, inverno. En todas as formas dos verbos rematadas en servar e versar. Por exemplo, reservar ou conversar. En toda a conxugación dos verbos estar, ir, ter, servir, ver, vir e vivir. Que se recomenda con estes verbos para lembralos? Pois facer unha frase. Facedes unha frase na que estean estes verbos, en la que quedará un pouco longa, pero servirávos para memorizalo. Nos nomes dos números, sempre van os nomes dos números con V en galego. 9, 20, 21, 90, neste caso coincide co castelán. Nos adxectivos que rematan en ave, abo, ebe, evo ou ivo. Grave, oitavo, leve, nociva. Nas palabras que empezan por di, por exemplo, divagar, divino, dividir ou divertido. E nas palabras co prefixo vice ou o sufixo voro. Por exemplo, vicepresidenta, insectívoro. Por respecto á etimoloxía, a etimoloxía é pois a orixe das palabras que proceden das palabras latinas, pois por ese motivo escríbense con V palabras como avó ou avoa, avogado ou avogada, carabel, cobarde, cristovo, escarbar, esvelto, gravar, gravata.
trevo, todas estas palabras que algunhas sei que en castelán se escriben con B e por iso levan a confusión, en galego escríbense con V porque na palabra latina levaban un V. Vale? Agora imos facer uns exercicios para practicar.